bienvenido, gracias por venir. Como tenemos el honor de tener a nuestra señora presidenta, ella va a hacer un poco los honores y todas esas cosas y vamos a dar todo, ¿vale? Vale, buenas tardes, muchas gracias por venir, por vuestra presencia y gracias al señor Roberto del Fondo Gallego de Cooperación por venir también y a Mariajo por tu charla. Bueno, pues estamos aquí para que Mariajo nos comente cómo le fue con su solidaridad en Cabo Verde. Bueno, fago unha breve introducción, que xa que me meteron aquí. Xa que viñen hasta aquí, veño a falar, bueno, o Fondo Galego de Cooperación, non sei se algún de vos tedes algún coñecemento sobre a nosa entidade, a Asociación Municipalista, creada no ano 97, que neste momento agrupa 88 entidades socias, 86 concellos, máis 2 deputacións, que son neste caso a Deputación da Coruña e de Lugo, en proxectos de cooperación ao desenvolvemento. No caso de Cabo Verde, a particularidade ou a singularidade do Fondo Galego é que abriu e impulsou a cooperación galega a través da Xunta de Galicia e de outras ONGs cara a Cabo Verde, como país prioritario dentro do que a África lusófona de fala portuguesa e a singularidade que ten Galicia neste espacio xeopolítico e estratégico que a particularidade da lingua galega coa lingua portuguesa e a compatibilidade que pode existir nese tipo de eido cultural e de cooperación. Desde 2003 abriuse esta cooperación en Cabo Verde, son aproximadamente máis de 30 proxectos que se ten levado a cabo en diversas cámaras municipais de Cabo Verde, e esta exposición nace de un concurso fotográfico que iniciouse no 2014 que é Imaxes con Fondo. E o seu primeiro gañador, en versión adulta, por decirlo de alguma forma, foi esta rapaz, Robert Amado, que é o que está no primeiro panel ao final, que se ve aquí no volcán, non sei que. Robert Amado é un fotógrafo ferrolán, un pouco freelance tamén, pero bueno, que ten traballado para varios medios de importancia, foi o gañador do concurso, e como premio, o Fondo Galego pagoulle unha viaxe de estadía durante un mes en Cabo Verde para que fixera esta fotografía e que se pudiera facer na exposición. Desde 2014 temos distribuído esta exposición por varios concellos en Galicia, aproximadamente entre 10 concellos cada ano, demandan esta exposición porque é bastante interesante. Por suposto, a inauguración foi en Burela, como máis podía ser o lugar onde están os caboverdianos aquí en Galicia, e desde o ano 2006, que aí é onde entra a nosa compañera María José, iniciamos un proxecto de voluntariado dirixido a funcionarios públicos principalmente, que é Vacacións con Traballo, que consiste en unha apertura de convocatorias que normalmente se hacen en abril de cada ano para enviar durante un mes a funcionarios públicos de entidades socias que formen parte do Fondo Galego para que pasen as súas vacacións pero traballando. Lo que le pasó a María José en Cabo Verde, que foi seleccionada despois de 3 anos. Despois de 3 intentos, a tercera foi a vencida. En 2015 marchou para Cabo Verde, estivese na Cámara Municipal de Santiago. De Santa Cruz. De Santa Cruz, na illa de Santiago. Foi en novembro. Outubro de 2015, bueno, xa nos va a falar a nosa experiencia. E Vacacións con Traballo, pois xa chegamos aos 10 anos enviando cooperantes a Cabo Verde, a Nicaragua, que é outro dos países onde temos proxectos de cooperación, a Cuba. O que pasa é que Cuba agora está suspendida porque é un tipo de cooperación moi específico, porque é a reconstrucción do casco histórico de Santiago de Cuba. A particularidade é que o funcionario que ten que ir aí é arquitecto, non é un funcionario técnico nin bibliotecario, sino que é unha particularidade. Neste momento levamos 3 anos un pouco paralizados, pero bueno, seguimos coa cooperación ali. E Perú, con Perú xa rematamos, con Cabo Verde e Nicaragua seguimos, ainda que bueno, este ano vamos a darlle un impulso a Vacacións con Traballo, unha apertura tamén para Mozambique, que vai a ser a primeira vez que temos cooperación e que vamos a enviar ali cooperantes para Vacacións con Traballo, e un pouco tamén para falar un pouco de África lusófona. E xa está. A Maranova sigue sendo que non podemos repetir, non? Non, por agora non. Mozambique. Mozambique esta vez. A Mozambique, a mellor. Exacto. Bueno, se te cambia o nome. Pensaremos. Pode ser que apliques, pero bueno, é iso. Entón, bueno, o Fondo Galego, pues, impulsa esta exposición, como tamén outras tantas exposiciones que tenemos. En este momento son 5 exposicións que temos
a disposición dos concellos e entidades socias. E, bueno, por supuesto, agradecer a Biblioteca Chapela, agradecer ao Concello de Redondela, que leva a vicepresidencia do Fondo Galego na Comisión Executiva, e María José, que foi unha das nosas máis activas cooperantes, neste caso. Moitas gracias. Bueno, pois moitas gracias a Roberto por facer esta introducción do Fondo Galego, máis que nada, porque así xa me aforraba a mí. Entón, é unha parte menos de exposición que xa non teño que dar. Entón, bueno, moitas grazas ao Fondo Galego, sobre todo, por permitirme esta experiencia a mí e a todos os que participamos neste ano e noutros e por facer todas as cousas que nos parecen moi interesantes, non? Moitas grazas tamén quero dar á Asociación de Amigos das Bibliotecas Municipais de Redondela, porque, bueno, sobre todo porque as bibliotecas de Redondela presumimos de que somos a única biblioteca que hai aquí en Galicia municipal que ten unha asociación de amigos, entón é un orgullo e agradecer. Gracias a la presidenta, a todas as que estáis aquí, e tamén por promover este tipo de actividades. Estes encontros que se fan cada 3 meses sobre diversos temas e por propoñerme a mí falar sobre Cabo Verde, falar sobre a miña experiencia durante o mes de outubro. Bueno, é un pouco difícil porque me resulta difícil como empezar, estou aquí, vou pasando unhas diapositivas de vacacións con traballo. De vacacións un pouco porque para explicar a vacacións con traballo, pero bueno, como esa é unha parte que está explicada, así xa explico como ben Roberto, pois simplemente falar que efectivamente este ano foron os 10 anos de vacacións con traballo, tive a oportunidade de asistir a un encontro que se fixo a raíz desta eventualidade. Entón, pois así estive en contacto eu e máis os meus compañeros que fomos este ano con persoas que foron outros anos, entón fomos con moita información deste intercambio previo, isto foi moi bo para nós. Entón, bueno, vedes aquí, o Vacacións con Traballo deste ano enviou a 4 persoas a Cabo Verde, entre elas estaba eu, 3 persoas a Nicaragua. Hai que dicir que as plazas do Fondo Galego eran 2 en cada lugar. Pasa que en Nicaragua se sumou tamén Mónica Morín, que é o posto ela, pero coa asistencia, digamos, o apoio do Fondo Galego para tamén ela participar. Entón, bueno, as novas compañeiras de Nicaragua, que foron a Nicaragua, pois viaxaron a zona de Somoto, que está, bueno, no norte de Nicaragua, xa preto de Honduras, a participar no IMPRU, que era unha asociación de non sei se se dicir, pero bueno, un instituto de promoción humana, en diferentes proxectos ali, e en Cabo Verde, pola nosa banda, íamos 4 persoas. 2 persoas que ian a Cámara de Ribeira Grande, que está aquí. Ambos, todos estábamos aquí na illa de Santiago. A illa máis grande de Cabo Verde, e digamos onde está a capital tamén, que por aí. Que se ve, non sei. Perfecto, non se ve, o que estou señalando por rato. Se ve ou non se ve? Señala con el medio. É o descriptivo que fala así, que é o que miramos a pantalla. Bueno, da igual, o vedes en que sinaleo porque xa tedes ollos, iso está moi ben. Perfecto, bueno, pois fomos 2 persoas a Cámara de Santa Cruz e outras 2 persoas a Ribeira Grande para diferentes procesos, non? Aquí se tuvo Cabo Verde un pouco para que máis despistados, que supoño que todos sabéis onde está. Vedes que queda un pouco así un punto moi céntrico. Segundo me comentabades aquí da asociación, que o que se tedes no blog está a 33.333 km de Chapela. Pero bueno, que son así 33.333 que recorrimos para chegar aí. Entón, bueno, no día 1 de outubro, isto é un pouco difícil o que vou comentar, falar desto, porque é como falo de algo no que participei, é como contar o meu libro, non é isto? Pero non, como é? Un pouco... Pero bueno, intentarei, por eso intento explicar un pouco que o Fondo Galego, que é isto de Vacacións con Traballo, que está explicado, e todo o proceso. Entón, bueno, o día 1 de outubro partimos estas 4 persoas isto aquí se poñer aquí esta música porque há unha sensación de chegar. Entón, efectivamente, chegamos ali o día 1 e nos destinaron a diferentes concellos. Ana Ferradáns, do Concello da Estrada, responsable de recursos humanos no seu concello, e máis eu, de parte do Concello de Redondela, destinado á biblioteca. Estábamos nesta zona, aí está marcada, que é a Cámara de Santa Cruz,
A poboación principal se chama Pedalejo, a súa capital. Santa Cruz é un concello de uns 26.000 habitantes, ten máis ou menos. Bueno, pode ser así como redondea, un poquinho menos, máis ou menos. O seu núcleo de poboación anda por entre os 7.500 e 8.000, pode ser como redondea nese sentido, para que fagáis un pouco unha idea. Ten 24 poboacións máis ou menos dispersas, entre zonas, eu explico un pouco. Vedes que, ese é o seu escudo, e este edificio é a Cámara Municipal onde estábamos. A biblioteca está aquí no lateral, entrando pola parte de abaixo, porque ten unha porta para entrar por abaixo. E vedes que, Santa Cruz sí que é un concello que se caracteriza na illa de Santiago por ser o máis rico no sentido agrícola. É unha zona moi fértil e a zona agora mesmo máis productiva. Por iso, os proxectos do Fondo Galego neste concello foron destinados en agricultura. Agricultura e bibliotecas, non? Por que estou eu aquí? Os proxectos que, como comentábamos, das persoas que van a vacaciones con traballo non van directamente aos proxectos que está desenvolvendo o Fondo Galego, senón somos un a máis. Entón, todos os anos o Fondo Galego ten os seus proxectos determinados ali, onde inviste un diñeiro, fai unha formación a xente, unha serie de cousas, pero a maiores, digamos, se oferta esta idea de, podemos facer un mes, un intercambio dun profesional dende un concello en Galicia. Entón, a estes concellos les propón que vos interese, lle fan propostas. Isto o conto porque, no meu caso, a biblioteca, eu logo 3 anos presentando a miña candidatura, pero nunca fui seleccionada porque realmente bibliotecas nunca se pediron. Entón, ali, dende os concellos se fai unha proposta, e dende aquí se fai a convocatoria pensando nese tipo de perfil de profesional, e se oferta, digamos, a maior, se non se cubre ese perfil. Por exemplo, se piden moitas veces arquitectos, se pide ingeniería, se piden perfiles de traballo social, de educación social, pero a maiores, digamos, estende tamén a algo un pouco máis xeral. Entón, neste caso, eu realmente pensaba que me iban destinar a Nicaragua porque o máis parecido ao do traballo que era algo como xa maiores, sería en Nicaragua, xa maiores, pedían outro perfil, pero se tal, algo relacionado con dinamización sociocultural. E dixen, aquí igual entro eu. Neste caso, volvo a candidatar este ano, intento. Entón, o mandei, ademais na miña carta, xa falaba incluso de Nicaragua, xa pensando. O que pasou é que, no Fondo Galego, cando presentaron, dixen, estas foron as persoas seleccionadas, e presentaron aos concellos dos seus socios, tanto de Nicaragua como de Cabo Verde, e desde os perfiles, vendo que había unha persoa de bibliotecas, decidiron cambiar a súa idea e dicir, unha persoa de bibliotecas para ser que nos vai moi ben. Entón, olvidamos a idea principal, vamos a ter unha biblioteca. E foron eso pioneiras, porque nunca a ninguén nunca teños en Cabo Verde, que valemos nas bibliotecas, se lle ocurriu, queremos cooperación nunha biblioteca, é algo como moi raro. É algo tan exiguo o tema de bibliotecas que a ninguén se lle ocurriu. Entón, esta aposta por parte da Cámara, hai que recoñecer, por lo menos por a parte que nos toca aos amigos das bibliotecas, sabemos así. Tamén, por último, poño a esa imaxe da Barrallen, ou Valse de Poilao, que é porque é moi importante para eles, unha aposta que fixeron nos últimos anos, no ano 2006 se completou, pero digamos, a súa grande aposta agora na que están moi orgullosos, tamén levou, polo que me contaban, incluso tuvo a súa polémica facelo porque había oposición que non dicía que aquelo non ia sair adiante, que era un investimento que ia ser fallido porque non se ia encher. Nos comentaba a curiosidade de que a oposición dicía van ter que facer chichi e pis en crioulo, van ter que facer chichi para enchero, e ao final, sí, efectivamente, a Barrallen está chea e un grande apoio a súa agricultura. O fixeron con axuda, neste caso, con investimento do goberno chino. O goberno chinés ten bastantes investimentos tamén en Cabo Verde, así que, Galicia e China, estamos así competindo neste terreo, a ver que leva. De feito, esta é a biblioteca onde estaba eu destinada. A veres, na biblioteca hai moito, de feito, fixeron tamén unha doación para a biblioteca, hai libros en chinés que son moi interesantes para os caboverdianos, ali nunha zona, pero son estas cousas que pasan ás veces con os temas institucionais. Falando desas doazóns, por favor, quero que aquí vexades que
Nesta fotografía en que estamos Ana Fernández e máis eu, xunto con todas esas persoas somos o presidente da Cámara, que está ao fondo, e os vereadores ou concelleiros, como se chama ali, que nos fixeron un recibimento oficial, así moi oficial, moi... E todos os libros que están aí son a doazón que as bibliotecas de Redondela fixeron a esta biblioteca. Doazón de libros que teñamos que seleccionamos dentro de libros que teñamos con duplicados, que xa teñamos na biblioteca e que podíamos donar, e libros que procuramos que fosen en galego, que fosen un pouco adaptados ao que podían interesar. Eu procurei que fora moito libro para nenos. Vin despois que foi para eles útil. Entón, bueno, esta é a biblioteca, como comentaba. Bueno, quixen poñer esta fotografía da Lago de Galicia, porque ali cando ya mosei, cando estaba ali, se publicado, e a xente me enviou, lles fixo moita gracia, o Amandio, chamase Amandio, o dice que era dali. Entón, a idea do Amandio saindo na prensa en Galicia, lles fixo moita gracia a todos os compañeros, como imaginades. Esta é a foto de arriba da biblioteca, o primeiro día que cheguei, para que nos fixeron unha visita rápida para coñecer toda a Cámara, todos os departamentos, como ven a biblioteca. Teño que dicir que na biblioteca non está só o servizo da biblioteca. Nese espazo conviven tamén esas persoas que están nese ordenador tan grande. Bueno, ese é o departamento de comunicación, por iso ten ese ordenador tan potente que senón o resto non teñen cousas así. Está un departamento bastante potente, de feito, a praza que só que eles pedían ali era para ese departamento, en principio. Logo se ha cambiado para a biblioteca. Vedes que en un lugar, bueno, vedes que os usuarios mayoritarios desta biblioteca é que imos ver que son realidades moi diferentes. A biblioteca de aquí é como se viu a biblioteca ali desde o punto de vista de al menos esta Cámara Municipal, que é a que coñecín. Entón, a maioría dos seus usuarios son, como vedes, todos os rapaces vestidos de verde, non é que se puseran de acordo para ese día, é que era o seu uniforme do liceo ou instituto, van todos uniformados, ou esas rapazas que, nese caso, o uniforme de corpo. Pero, claro, veñen despois da escola ou antes, porque hai dos turnos na escola, ou veñen pola mañá algúns, ou pola tarde, segundo o seu turno, e xa veñen con uniforme escolar, ou ves por aí estes outros rapaces. Entón, bueno, que, por exemplo, a biblioteca é un lugar para conexión a internet, por lo cual tamén ten moita afluencia por iso, pero non hai ordenadores para este uso de internet. Entón, a xente ou trae os seus portátiles, ou ás veces o bibliotecario lles cede o seu ordenador. Entendedes que é un funcionamento moi diferente, é unha realidade moi diferente do que temos aquí, non? Aquí vedes o ordenador do bibliotecario, que está, non sei como contar, aquí, que estaba aquí en un principio, logo cambiamos de sitio, fixemos un pouco un cambio. Ou vedes, por exemplo, esta idea de todo o grupo de rapaces do instituto, con dos portátiles, pero todos ao redor, así e tal. Isto o comentaba onte, cando falamos da exposición e falamos da realidade de Cabo Verde, que a mí me chamaba moita atención, porque veía así un grupo moi grande de rapaces, de mozos, así de rapazada. E claro, sempre pensa, todos estos grupos xunto, e a mí o que me sorprendía é isto, que, bueno, que me está grabando a cámara, pero que non me o conto aquí en segredo, ¿no? Que non nos sabe nadie, pero me sorprendía porque eu pensaba esta idea de, bueno, que revolución que veñen todos estos xuntos, ¿no? Porque aquí estamos acostumbrados, cando veñen así un grupo de mozos xuntos, é así, pero a mí me sorprendía que eles non. Non quere dicir que estuviesen así agobiados, o sea, eles entraban normal, traballaban, compartían, se rían, tal, pero non sei por qué, como se mantiña calma, tranquilidade, exactamente igual. O sea, como, non sei. Era unha cosa que a mí me chamaba moito a atención, que eles se importan. Que rapaces máis educados, bueno, xa podían aprender os rapaces galegos non se mandaron para lá, non? Pero esta idea. E non é que aquí se porten mal, oye, non é que aquí se porten mal, pero sí esta idea de estamos un montón, uns de pé, outro non sei que, e sen embargo, se mantén a calma exactamente igual, eso se pode ocurrir en Cabo Verde. Entón, bueno, vedes así, isto para que parece que traballei moito, pero, que se... Pero, bueno, é así, a man, o maseo, o que fixemos, a idea, o que bueno, o proxecto para a biblioteca, a idea, é que teño que contar aquí, vale, para que ninguén se decepcione despois, cando diga ao final, non se conseguiu. O proxecto era, eles querían un programa informático para poder catalogar os libros, para poder facer préstamos. Non se conseguiu, vale? Non, pero sí empezamos a traballar noutras liñas. Eu, antes de ir, claro, polo menos no meu caso, non foi chegar, eu intentei dende aquí buscar información, que é o que se pretende, como podo preparar isto. Sí, busquei pues, información, que cosas lle podo levar, que cosas... bueno, ainda así,
me puse en contacto con institucións, sobre todo de Portugal, pois co Servizo do Libro, coa Biblioteca Nacional Portuguesa, coa Biblioteca Nacional Caboverdiana, con Cooperación Bibliotecaria en España. O sea, un pouco intentei mover diferentes paus a ver como me podían orientar. Os que máis me axudaron é a Asociación BAMAR Galicia, que é unha asociación de bibliotecas e arquiveiros municipais, tamén a Asociación de Bibliotecarios Municipais, que con eles tamén, pois, aquí lles agradece un pouco o apoio, o seguimento tamén. E un pouco son os que máis me axudaron, pero non podía, claro, digo, como lles levo un programa así. Claro, ten que ser un programa pues, open source, ten que ter dereitos para poder usar. Entón, dende aquí non, os que podía topar o tal non cumprían coas características. A outra opción era facer unha base de datos, e ali pois que lle axudan a algún compañero que está por aquí, pero que non debo mirar, pero bueno. Bueno, en todo caso, o biblioteca tamén requería máis traballo, máis de base. Comezamos a ver, bueno, precisaba unha recolocación dos fondos, precisaba un pouco formación tamén, a biblioteca existe dende o 2010. O bibliotecario leva, antes a outra persoa, leva como 2 anos. É un informático, pero non ten formación de bibliotecas. En Cabo Verde non existe formación de bibliotecas, non existe unha licenciatura, unha carreira, nin apenas cursos de ningún tipo. Isto, despois, en a Biblioteca Nacional, un pouco onde fun investigando sobre este tema, pois me contaba. Entón, o pouco que hai, escasamente en algún momento a Biblioteca Nacional pode sacar algún curso moi breve, entón está moi escaso de formación, que mesmo decía, claro, eu preciso máis formación, me sinto que me destinaban aquí, estou un pouco perdido, entón era tamén un pouco traballar con él, temas de formación, buscarlle manuais, facer un pouco, buscar en portugués ou traduccións a portugués de cousas básicas, de catalogación, de indización, de clasificación de libros, de fondos. Fixemos unha recolocación do fondo tamén, vaciamos todo, eso levamos bastante traballo, expurgando tamén libros que estaban un pouco de máis. En algún momento comentaba ante aquí, a mí me chamou a atención na biblioteca cando cheguei, volvemos a falar das diferencias, non? Entre o que tenemos aquí en bibliotecas e o que vi allí. A sensación cando cheguei, empecé a ver os fondos, tal, e primeiro, mira, os libros, un bibliotecario fai iso, que digamos. Entón, al chegarse a iso, o que topaba eran moitísimos libros de texto, de secundaria sobre todo, entón era como, a sensación era moi de decepción, en el sentido de, claro, teñen libros, pero que teñen libros de texto, que nas bibliotecas aquí públicas non temos libros de textos, que nin os aceptamos, porque non son un fondo que non procede, que non ten lugar, nin ten sentido nunha biblioteca pública, sobraría. Xa temos outros libros que son os que entendemos que son o seu lugar. E ali, claro, gran parte do fondo era iso, logo había unha sección de libros en chinés ou libros de doazóns pouco aceitadas para ese contexto, algo mellor, pero bueno. E logo tamén, pois eso, novela, tal, había unha pequena sección de libros para nenos, eso sí, pero moi pequeniña, tampouco estaba moi visible, tampouco, digamos, destacaba. Entón intentamos, pois, dentro do posible, do espacio que tiñamos, pois, darlle un pouco un lavado de cara, darlle outra colocación, darlle outra visibilidade, non, aos fondos. Tamén desfacernos aquellos que xa non serían útiles. Falo do libro de texto porque logo é certo que nun primeiro momento esa é a impresión que me deu, pero logo falando xa con profesores, porque, bueno, todo isto ali durante o mes intentei achegarme un pouco a todos os puntos para intentar buscar colaboracións para a biblioteca. En secundaria, falando cos profesores de secundaria, eles me decían que, non é porque ellos mencionaran o libro de texto, me quedase un pouco, pero eles me dixeron, non, na biblioteca, tanto pública como na biblioteca do instituto, ten sobre todo libros de texto, pero pensa que na nosa realidade dos alumnos, ao mellor o 15-20% teñen libros de texto. Eles, traballar moito con libros de texto. O tema das novas tecnoloxías, se aquí está máis ou menos implementándose, ali todavía non. Entón, claro, é a biblioteca onde teñen ese material para consultar e para traballar. E gracias ás bibliotecas que se necesitan, os rapaces poden facer as súas tarefas escolares. E de feito, eles van á biblioteca e sí, me chamaba a atención ver grupos así, non todos xuntos, no ordenador, está en YouTube, seguro, vendo calquera pegado, porque esa era a miña actitude pensando, non? Pois, estarán vendo así un chiste ou vendo... Estaban vendo a célula, ou, que sei, historia de tal, como, pero están estudiando así todos.
e todos así distendidamente, pero atendendo, o sea, era increíble. Entón, sí que ten uso tanto para a conexión a internet, ainda que sexa todos no portátil de un deles que estén a posibilidade de telo, ainda que sexa todos pedíndolle prestado ao bibliotecario que lles ese pouco ordenador, mentres non existe outra opción de ter ordenadores para consulta do público, sí, teñen uso, entón teñen máis importancia da que parece. E, efectivamente, Cabo Verde, que ademais é un país que está aposta pola educación, é forte, o sea, polo que pude falar cos responsables políticos e tal, o tema da educación, tanto as cámaras municipais como o goberno, lle supón un esforzo grande. O sea, un esforzo grande como non só lles paga, pois eso, os estudios, os profesores, tal. Na escola primaria se paga tamén o prato de comida. Se paga tamén o uniforme. Non lembro como era o reparto entre o goberno central e logo as cámaras. Ali non existen diputacións, nin comunidades autónomas, nin nada. Nin sequera gobernos das illas. Goberno central e concellos. Entre goberno central e concellos hai delegado de goberno en distintas áreas, educación, sanidade e tal, en cada un destes concellos. Entón, esta é un pouco unha realidade para a Galicia, pero con moitas diferencias como está de saber, non? Entón, bueno, aquí simplemente vedes que non me ciño moito a que poño unha diapositiva de un lado, outro por outro, pero supoño que os vale o mesmo. Entón, bueno, estas son que quixen destacar aquí, en plan de que si traballamos, que non conseguiramos que tiveran finalmente un programa informático por distintas circunstancias sobrevenidas que se nos iban complicando, non? Sí que traballamos cos fondos, sí que traballamos un pouco cambiando a distribución da sala, cambiando un pouco a cara da biblioteca, non? Eso vimos resultados ao final. Comunicación en base da biblioteca, vedes aquí? Bueno, entre todos estes pegando unha pegatina, porque estaban moi emocionadas, son moitos para pegar unha pegatina, pero bueno, estaba moi ben. Aquí está na porta da biblioteca, pues se colocou isto, non? Isto é, digamos, unha especie de agasallo sorpresa que nos fixeron o Departamento de Comunicación, xa que está ali na biblioteca, non? Eso hai que agradecerlo, non? Bueno, dentro da miña estadia ali tamén parte da miña, entre comillas, por chamar de unha maneira, misión estaba en visitar a Biblioteca Nacional, entrevistarme coas súas técnicos, coa directora do libro, coa directora dos servicios bibliotecarios e máis con unha das curadoras ou conservadoras da biblioteca. Entón, esta fun en parte porque me axudaría a establecer lazos entre esta biblioteca e a Biblioteca de Santa Cruz. Eu intentei aproveitar o punto de partida que o Fondo Galego me pediu se podría eu falar coa Biblioteca Nacional porque había un proxecto dentro do Salón do Libro de Pontevedra. Non sabéis que no Pontevedra todos os anos un Salón do Libro Infantil e Juvenil. Vale, pois o Salón do Libro Infantil e Juvenil estaba, digamos, plantexando un proxecto no que facer algo que incorporase sair a outro país. Pensaron en Cabo Verde e pensaron que axudarse deso de alguna entidade que traballara con Cabo Verde. Entón pensaron no Fondo Galego. Entón dixeron, bueno, ti tens de libros, e xa que vas por ali e tal, e dixen, a mí me ven enseñar porque así aproveito, e de paso que lles ofrece esta idea de que o Fondo Galego, o sea, que o Salón do Libro, poda facer unha colaboración con eles, que eles están encantadas, ainda que me temo que isto ahora, a subvención que contaban, pues bueno, o que pasa sempre, hai un proxecto, pero se non hai a subvención despois, pues vamos a ter que recortarlo un pouco, pero bueno, eu fui a falar con elas, un pouco a plantearlle que querrían, como querrían e tal, e de paso, pois, bueno, de paso vou falar da Biblioteca de Santa Cruz, que, bueno, precisa aquí un programa informático, entonces que podríamos... Entón, bueno, sí que con elas, pues acabamos o objetivo. Pois o objetivo sería que instalarades un programa que ABCD, que é un programa de mes de software libre, que se podría instalar, que con licencia con permiso, sen problema, e ademais que, bueno, apoiado por a UNESCO e todo, e que ademais era o que están usando nesa biblioteca. Entón, bueno, pues estaría ben, porque ademais usando o mesmo sempre, a ver, podíamos ter máis apoio con ele. Este era o punto de partida, entón, bueno, perfecto, vamos a intentarlo, vamos a ver como... Entón, bueno, foi isto, logo foi tamén que me fixen unha visita pola Biblioteca Nacional, e nada, fun ali con Paula Pina, que Paula Pina era esa coordinadora que leva os proxectos do Fondo Galego nesta Cámara. Entón, en todas as situacións, tanto Ana Ferrarans, a miña compañera que estaba no Departamento de Recursos Humanos facendo outro tipo de traballo diferente do meu, e máis eu, pois, digamos, ela era como a que nos asistía e nos
solventaba os temas. Unha persoa moi competente. A mí me aprendi moitísimo con ela, todo hai que decir, non? Bueno, tamén teño que dicir, como vedes aí, eu contaba con ir como un pouco máis vestida, non, para esta ocasión, pero por circunstancias de cando non estaba Cabo Verde e como veña, pois al final fun así como para facer deporte, pero bueno, non pasa nada, porque entón, bueno, al final outra das vertentes coa que nos movimos, que tamén foi a instancias da Biblioteca Nacional, que nos plantexaron que efectivamente as bibliotecas, para un pouco promocionarse, para moverse na poboación, precisan facer como dinamización, precisan darse a coñecer, precisan facer actividades. Claro, eu cando lle comentaba na biblioteca ali o que facemos nesta biblioteca, ou digamos, a mellor dun blog, quedan flipados, en plan, es que eso, claro, temos a veces contar contos, temos tal, claro, entendo que ali é difícil, non? Pero podemos empezar a dar un xeito, non? Na Biblioteca Nacional nos propuseron que o mellor era sempre contactar coas escolas, é o vínculo máis fácil, ou máis factible, con máis posibilidades. Entón, aproveitei para visitar a escola máis cercana, a biblioteca, polo menos comezar por aí. Xa que estamos un mes, teño que dicir aquí que un mes non hai máis posibilidades que un programa como este, de vacacións con traballo, porque nós nos desplazamos nas nosas vacacións. Somos traballadores dos distintos concellos e non hai posibilidade de que estemos máis tempo fora, porque nos nosos concellos terían que sustituirnos. Imposible, non nos deixan. A mí xa que tive a grandísima sorte de que xusto nese mes pude contar con unha persoa que se queda na biblioteca, pero senón, pois, todo moi complicado. Estamos nos concellos, estamos baixo mínimos, en persoal e todo. Entón, claro, é o que pasa. Pero é certo que, claro, para desenvolver calquera tipo de proxecto, un mes non dá. Non se pode. O sea, o que se pode tocar alguna tecla, dar unhas perfiladas, establecer un primeiro lazo, un primeiro... Entón, claro, todas as miñas expectativas me daban conta que non se podía cumplir. É así, entón, tamén hai que entendelo, tamén hai que aceptarlo. E un non pode, cando fai ese tipo de cousas, visitar outro país, que ademais ten outra realidade, un ten primeiro que entender esa realidade, un ten que entender esa dinámica, un ten que integrarse nela, ten que coñecela e comprendela, non pode chegar pensando que vou salvar aquí o mundo, son aquí, cuidado, chavales, que absurdo, non? Entón, un chega ali primeiro a aprenderse. Porque, ademais, este vacacións con traballo, a idea é que seja un intercambio bidireccional. O sea, eu ali, en teoría, como persoa procedente dun país que ten máis desenvolvemento nesta materia, entón, en teoría, vou chegar a formación, pero eu son a primeira que está aprendendo ali, en todos os sentidos. Tanto porque antes de ir me intento formar, tanto porque estou ali desenvolvendo unha tarefa que non é a que estou habituada, tanto porque coñezo outra realidade, outra adaptación, tanto porque se aquí estamos nas bibliotecas, está por aquí a director de bibliotecas, se sabe, en precario sempre, no desenvolvemento do concello todo son dificultades, todo é precariedade, pois aí todavía máis. Entón, bueno, ata contar, bueno, a ver, hai que traer folios. Xa é como, bueno, vale, todavía podemos dispoñer máis dificultades, é así. Entón, bueno, vivilo, velo tamén ten un punto sempre de aprendizaxe e cambio de perspectiva, non? Entón, me perdí. Estaba falando, bueno, que visitamos, como estábamos arriba, a escola de primaria, os rapaces de primaria van sempre con estes uniformes de cor azul, que ademais os vedes por aí de alguna fotografía. Eses todos, a vez, van máis esa pola rúa, como a cole e tal, e os vedes así, sabes que son os de primaria. De primaria son de 6 anos ata os 11, son 6 anos. Hai un proxecto que queren aumentar 2 anos máis primaria, pero de momento está, son 6 anos, hasta os 11. E secundaria é dende os 12 ata os 17. E a enseñanza secundaria. Este é o director da escola de primaria, que se chegou á biblioteca, porque efectivamente primeiro o visitamos ali, fomos ás aulas, e plantexamos a idea de que lles parecería vir visitar a biblioteca cos rapaces. Logo o director se amosou interesado porque eles que estaban moi preto, están a nada da biblioteca, a manzana e media, por decirlo así, non teñen biblioteca na súa escola. Entón dixo, pois sí, me parece interesante, e logo veo a biblioteca nos plantexou a idea de que viñeran todos os grupos. O sea, curso a curso, e dixen, bueno, pois eu ofrezco bibliotecario, o sea, como isto ves posible, me dixo que sí, que por ele se animaba. Me parece moi interesante, o sea, esa perspectiva. Teño que dicir que, claro, por un lado, sempre me comentaba a súa idea da sensación de que non teño formación para
isto me sinto ás veces un pouco superado por cousas que non sei como tratar. Tamén que sempre me dicían, bueno, que eu non sei, en algún momento unha foto que saía uno que aquí estaba contando un conto. E claro, que eu non me atrevo a isto, non? Bueno, pero te verás, o sea, isto é como, tampouco me atrevía. Hasta que me pusen aquí, ahora estou falando en unha charla, mira. Bueno, son cosas que non pasa nada, o sea, dar un xeito que ver a perspectiva, pero sí o que vin dixo, pues sí que me interesa, me gustaría, e me encantou ese punto de vista por parte deles, non? Digamos, partir, romper un pouco o seo e atreverse. Sí me pediron que a visita primeira, se podría facer, bueno, mientras estaba aí, entón era como, bueno, pues tengo que probar todo isto, intentar na última semana, se nos juntaba o traballo, na última semana ter unha visita con a paz, non? Era un... Por outro lado, tamén visitamos aquí, esta biblioteca da escola secundaria. Este director é a xefa de estudios, bueno, non sei exactamente o nome, pero o equivalente a xefa de estudios. E, pola súa banda, esta escola secundaria, que é, bueno, a única escola secundaria que hai en todo o concello. Ten moitos alumnos, como os 3.000. Tanto nas escolas de primaria como de secundaria, aproveito así para, porque se me acorda agora, teñen sempre dous turnos, digamos, para optimizar as instalacións e dar cabida a todos os rapaces. Cabo Verde é unha poboación, ademais, moi xoven, a diferencia de nós. Evidentemente, que estamos xa en unha población completamente envellecida, pois hai unha población moi xoven, que hai moitos rapaces, hai moitos mozos. Entón, bueno, pois na escola secundaria teñen a biblioteca, pero a teñan pechada porque acaban de cambiar o equipo directivo, acaban de poñer a nova bibliotecaria, e cando viron que había unha bibliotecaria que viña de recuperación, dixeron vente para este, bueno, xa querían que fora algún día axudar, bueno, decía, bueno, intento, pero a ver, que podemos facer, claro, isto está moi guai, pero teño un mes, non, al final, claro, pero sí que o que plantexamos, a coordinadora da cámara xa dicía, ui, no, isto non, xa empezou a poñerse dura, en plan, no, te ves para a cámara, de eso nada. Entón, o que plantexamos é que a bibliotecaria, que ademais era tamén, acaba de chegar á biblioteca, tampouco pues tiña formación e coñecemento, precisaba un pouco de apoio. Entón, plantexamos de ir uns días a traballar con nos na biblioteca, mentre colocábamos os libros como un sitio de formación. Ela aceptou, está aquí, cando estamos recordando todo o fondo, todo o que eso leva o seu tempo, pois ela nos axudou sobre todo na parte específica de literatura. Como ela é profesora de literatura, eu intentei tamén que entre os dous, entre Manuel e máis ela e Filda, establecese en vínculo, porque ademais me parecía moi interesante que ambas formacións para a biblioteca de OSE, tanto a formación de informática como a formación de literatura, bueno, está moi ben que se complementen unha con a outra, non? E, bueno, entre eles falaron, e un pouco, dixen, bueno, é interesante que no traballo intentedes, a mellor traballar conjuntamente, de algún xeito. Pero, bueno, estas cosas sí que é certo que funcionan mentre estas ali. Cando xa este impulso que está, bueno, o mellor se desvúe un pouco, non? Que esta reflexión que vamos a despois, non? Entón, vale, eu hice para como formación un pouco a axudar, porque nos axudou moito, todo hai que dicilo, todo moi ben. E, por fin, efectivamente, chegamos a última semana, unha das propostas era que no último día tiñamos previsto unha visita do ensino secundario, dunha selección de alumnos do ensino secundario, nos que ia vir tanto a bibliotecaria do instituto como un dos profesores do Departamento de Literatura Portuguesa. Tamén me destrocei a entrevistarme con eles, pois visitar a biblioteca, digamos, dar unha clase na biblioteca, aproveitar o material da biblioteca e, digamos, establecer ese lazo aula, alumnado, libros, biblioteca. A él le pareceu moi interesante, pero sí que o último día, ao final non viñeron, por diferentes razóns, pero ao mesmo tempo sí que se plantexou a visita escolar dos de primaria. Tamén ao final era o mesmo día, o último día, era como, Dios mío, bueno, entón eu lle plantexei ao bibliotecario, pero a ver, eu non pasa nada, pero pensa que isto es tío que decides. Ti crees que se pode facer? Sí, non hai problema, non hai problema. Non estrés, non hai problema isto, o carácter cabo de non é así. Entón, adiante, ao final solamente tivemos a visita dos rapaces de primaria, os veres aquí, todos, bueno, a Manu les explicou un pouco, porque intentei falar con eles, pero me diste conta de que non me entendían. Os adultos me podían entender no meu galego despacio, pero os rapaces non. Hai que decir que Cabo Verde é un país lusófono,
antigua colonia portuguesa, como se non o dicen, que teño despois así un apartado de información sobre Cabo Verde, pero que quedou para despois. Pero bueno, o seu lingua oficial é o portugués. Pero sí é certo que o portugués a xente aprende na escola. Na vida real, na cotidianidade, todo o mundo fala crioulo. E o crioulo, salvo 3 ou 4 palabras, ña crecheu, que é o meu corazón. Saudade, que tamén se usa saudade. Portugués, cada 4, como é? Tudo fis. Tudo fis, é como, bueno, como está? Como está? Tudo fis, tudo bom, tudo reto, eso se usa, eso é todo tempo. Cando saúdas aí, tudo fis, tudo fis. É parte do seu protocolo así parte do seu carácter tamén. O que iba a que se repetir? Bueno, pois, ben, os rapaces efectivamente non me tenían, entón foi amando que así tamén se animou a romper o seo e explicar aos rapaces como se colocaban os libros na biblioteca seguindo pois, a clasificación decimal, seguindo para facer un esquema que ya preparamos previamente e bueno, e como despois efectivamente se chegaron os libros fixados que aquí este cómic foi parte da nosa doazón da biblioteca aproveitamos unha doazón que nos fixo el Patito Editorial de cómics en galego que nos fixo máis moitos exemplares repetidos entón para levar algúns para ali tamén bueno, tiveron bastante éxito entre os cativos bueno, sí que tamén outra cousa así curiosa deste día era claro, por un lado estábamos recolgando a biblioteca, por outro lado poniendo en contacto con outro departamento para que nos liberaran parte da biblioteca de un montón de cousas que había que non tenían que estar ali móviles estropeados, cousas de todo tipo, pilas de libros para tirar pero que ninguén entón está por outro lado eso por outro lado estaba que o departamento de comunicación como usamos antes nos está a preparar estas banners tan bonitos publicitarios da biblioteca de información sobre a biblioteca coas normas da biblioteca e todo isto e bueno, todo isto se iba a poñer tamén recolocamos os libros e preparamos unha señalización nova pero claro, se aquí sempre é difícil facer calquera cousa porque tens que contar con primeira autorización tens que contar con que esa partida presupuestaria ali é todavía máis difícil porque había que imprimirlos, pero había que imprimirlos a praia é a cidade de Praia que está ainda que está como a 40 km como 30 km se tarda bastante en chegar entón non tiña que ir outro día porque tal, logo houve uns días nas últimas 2 semanas choveu moito e un dos días, por exemplo sacar ao final, choveu tanto que que non se podía, o sea, parte do personal non pudo vir a traballar a cámara porque non se podía pasar porque estaba a carretera cortada xa por as chuvias. Bueno, todo era así, entón era, pero bueno, se como me date a visita non temos nada disto feito, non en plan, bueno, que vamos a hacer? Entón, sí que é certo, entón estaba todos os móviles por medio, o sea, estaba todo igual, pero todo isto que íbamos a revisar para ter a visita, claro, un mes preso. Eu me poño moi nervioso, bueno, es que me conocedes, xa o sabedes. Pero nesta situación, entón lle dixo a Manuel, pero mañana temos, a Manuel o día anterior non veo porque non podía pasar, bueno, isto se nos bota por rudo, non? Pois bueno, non sei como vai ser, pero era moi curioso porque me chamou moita atención que no mesmo día en que iba a visita como ás 10, ás 8, pois cheguei, estaba todo, entón, ás 8:30, se botaban, bueno, está todo aquí, había que ter unhas cadeiras que non trouxeron, había que non sei que, os banners que iban a poñer, a señalización da biblioteca, non sei. Se están chegando as 9, bueno, pois, non sei como, pero así, de un xeito extrañísimo, de repente empezou a aparecer xente que traía unha silla, outro traía outra silla, así, pero é como se, dun xeito natural, empezaba, entraba un, traía unha cadeira, outro non sei que, outro tal, trouxeron os vinilos e empezaron todos a pegar os vinilos, logo outro empezou a... Ese que chegou a visita escolar estaba todo preparado. E o mellor de todo que con todo eso que eu estaría así dos nervios, que cando tenía visita escolar estaba así, o facían sen estrés, porque en Cabo Verde non existe estrés. Entón, de feito, uns dos lemas así que teñen como, entre comillas, eslogan publicitario nas zonas máis turísticas, esta cousa de camiseta, no estrés. E como o seu lema, o levan ao límite. Ten a súa parte moi boa, nese sentido. Ten a súa parte que, claro, tú cando vas a tomar algo, a un café, ou vas pedir de comer e tes moita fame, no estrés.
Pero bueno, parte de ese carácter, parte do que dices que vivir e adaptarte a que é así. Entón, bueno, pois nada, estamos aquí, a visita a mí me encantó porque efectivamente os rapaces super cuidadosos, se portaban e ensinaron pues, as normas da biblioteca, os libros, collamos libros, bueno, unha maravilla. E sí que vimos, fixemos aquí unha foto todos, e antes de, bueno, estaba de información da biblioteca, onde poñía pues, as normas da biblioteca, fora tamén poñía os horarios. Sacado, por exemplo, que era unha parte da petición do bibliotecario de tempo, pero sí, esa sí que ya concederon, por exemplo, cambiar horario para ter un turno de mañá e un turno de tarde. Contar con outra persoa para que se quedara polas tardes e esa biblioteca pudiese abrir dos turnos. Moi necesario tendo en conta que nas escolas, tanto primaria como secundaria, teñen dos turnos, o de mañá e de tarde, entón así se podería adaptar aos dous. E de outro xeito era sempre como moi ao parte do turno de tarde que estaba de mañá, pola tarde non lle chegaba, non? Isto sí, bueno, mañá vamos a biblioteca, que máis poño aquí? Esta aquí é Eddie Milson, que parte do departamento de comunicación, que é unha maravilla, rapaz, foi o que da súa banda partiu así, dixo, vou ter que facer vou facer para a biblioteca. Entón fixo este logo da biblioteca, fixo isto diseñou él, e logo cando lle pedín, bueno, pues, da súa parte saía a facer calquera cousa, non había problema. Además, sempre non sei, te contestaba con un sorriso que de algún xeito, non sei, te transmitía unha cousa de calma e de bienestar estupendo. Te agradecí moitísimo. E de feito, cando fixemos a visita tamén, como ele está estudiando pedagogía, ele gusta moito, nos propuso cousas que bueno, como complementamos. Nos propuso, pois mira, este vídeo que fala sobre os libros, nos lo deu para que tamén almorzáramos. Entón me pareceu unha persona super generosa, por eso o teño aí. O que sí notamos ese último día foi como despois da visita escolar, despois de que fóramos a biblioteca, non sei se porque a xente notaba que había algo que Russell non era nada, poñer uns banners, cambiar un pouco o mobiliario e tal, pero a biblioteca estaba chea. E o novo era que, ademais dos rapaces de secundaria que están habitualmente, que estaban tamén todos por aí, me acordo de despois de facer fotos, pero había moito de rapaces máis pequenos. Eu entendo que era noutra escola que de repente vieron que na biblioteca tamén había libros de nenos. A ver, cando aquí na biblioteca pasa, unha foto, tal, estou posando co libro, non, estes rapaces estaban así. Non sabían que eu estaba fotografiando, e despois dicen, fago unha foto e tal. Pero estaban así, estaban poñendo os libros con esa ilusión, con esa sorpresa, con algo que mellor aquí parece que non temos xa, porque as cousas non nos sorprenden tanto, non? Entón, este descubrir, esta sorpresa, esta atracción, pois sí que, wow, pois isto merece a pena, non? Entón era un pouco así. Esta outra parte non sei canto, aquí falando. Bueno, esta a outra parte da intervención dos voluntarios do Fondo Galego, ademais de facer, digamos, esta intervención, colaboración nunha área concreta dentro do seu perfil profesional, pois tamén está, digamos, visitar os proxectos que o Fondo Galego ten nesa área. Un xeito de que, claro, tamén o Fondo Galego, o persoal do IGAL, que é a Secretaría do Fondo Galego, non se pode desplazar todos os meses a ver como está isto. Entón, tamén está ben que nos vayamos e digamos, pues sí, efectivamente, fomos o Xardín de Infancia Cobao Sánchez, foi un proxecto financiado en 2006 polo Fondo Galego, 2006-2007. Bueno, constatamos que ali se estaba utilizado, había nenos. É certo que había menos nenos dos que había nun punto de partida, porque o que nos contaron que había 8 nenos, porque esa zona foi moi castigada pola emigración. Emigrou moita xente ali e quedou máis vacía. Pero, sen embargo, pues, estaba todo moi ben cuidado, moi en perfecto estado. Por exemplo, a diferencia deste, que estaba pues, todo moi ben, fixe unha foto dentro, pero non acordo. Visitamos tamén outra, o Xardín de Infancia de Ribeira Seca, que estaba en un total desastre. Había moitísimos nenos, pero aquilo estaba en un estado bastante desastroso, tanto mobiliario como as paredes, chas de humidade. E o bo é que, bueno, a partir de aquí, e tamén por xestións da miña compañera, Ana Ferragans, a Deputación de Pontevedra vai asumir parte da súa rehabilitación, o cal era agradecer. Bueno, outra visita que fixemos, os proxectos, son os sistemas de rego. Esta última foto é porque un deles sí que nos
choveu, ali a chuvia ven así, e chove. Todo xunto, nuns cantos minutos. Bueno, así nos mollamos como se nos caeran caldeiros. Así fomos todos, este é o vereador de Agricultura, que por nós, esta é a coordinadora Paula Pina, esta é outra das personas que estaba ali, Ana Maseu, este é o conductor e este é un dos agricultores que además nos ofertou a cocos para que probamos a de coco, tomáramos coco, está todo moi agradecido, ¿no? Entón, visitamos Boqueirao, que é un proxecto que financiou o Fondo Galego 2013, un proxecto de rego por goteo. Tendo en conta os problemas de sequía tan grandes que ten Cabo Verde, a pesar de ter agora pois, ali unha barrasa, un embalse, o auga hai que aproveitarlo igualmente ao mínimo. Entón, ter un deseño de rego por goteo para aproveitala, para optimizala, é moi importante, de aí esta aposta do Fondo Galego por financiarlo. E logo está o segundo en Durao, que tamén é un proxecto máis recente, e que en 2015 pues, estaba prácticamente rematado cando fomos nós. Aquí están os sistemas de rego, pues eso, e aproveitan ao máximo a pouca auga que en Cabo Verde, porque sí que teñen moitos problemas de seca. En esta área tan agrícola, tan importante, os significa, ¿no? Esta é un pouco tal. Esto, bueno, o que se empeña aquí por o persoal da Cámara, como tal. E, bueno, como non todo é traballar, pois tamén é un pouco, así, a grandes pinceladas, o que está nun concello como Santa Cruz. Nos estábamos alosadas nesta Casa da Amizade. A Casa da Amizade é unha, digamos, forma parte dunha ONG italiana que ten esta Casa Manuel Aide, que é unha casa que acolle a nais novas que teñen fillos non teñen con cargas familiares que son moi novas e que están soas. Le chaman nais solteiras, pero aquí este palabra sona como, non sei. Pero esta casa, este é un problema parece ser bastante frecuente en Cabo Verde. E se precisa máis instituciones así porque o problema de mulleres novas que se quedan embarazadas moi pronto, sen posibilidade de manter os nenos e tal, é unha dificultade. Esta rapaza que está aquí, Marisa, é unha rapaza portuguesa que coincidiu con nós tamén nesta casa, precisamente ela provén dunha universidade en Braga, que estaba facendo aquí unha estancia en Cabo Verde, a través dunha colaboración con a Universidade de Praia, en Cabo Verde, para facer un proxecto de seguimento tamén desta casa había persoas, estas son persoal, estas son dúas das, digamos, que están alosadas neste centro, estes eran os nenos que están por aí, como vedes, como na casa de Amizade e a casa de Manuel Aire estaban unidas por un patio común, pois estábamos moi en contacto con os rapaces, entón era esta parte emotiva, emocional, imaginable, ¿no? Está como estes nenos que eran todo risas, toda así, esta sensación era moi impresionante. Entón, bueno, ela sí que estas eran digamos, as escolas educadoras sociales que estaban como esta rapaz, un pouco faltándoles un tema de formación, de adaptación para logo valerse por sí solas, ¿no? Ela sí que estaba facendo un proxecto tamén de educación emocional, entón sí que nos contaba moitas cosas destas realidades que a mellor a mí me perdía máis, ¿no? Con ela sí que deste aspecto en Cabo Verde sí que é unha realidade bastante problemática. Entón, bueno, máis cousas. Por suposto, ir a Grandes con traballo tamén hai que viaxar. Ademais de traballar, non vai ser todo traballar. Entón, sí que tengo a oportunidade cos meus compañeiros do Fondo Galego, con Rubén e Ana, que estaban na Cámara de Ribeira Grande, con Ana Celadans, que estaba na miña Cámara, pois a visitar a Illa de Santiago, a Illa de Fogo ou a Illa de Sal, que son completamente distintas. Sí que vos comentaré que a Illa de Santiago atopamos todo verdor absoluto, unha maravilla. Pero bueno, Cabo Verde sempre din así como con sentido de humor que o nome Cabo Verde lle deberon poñer os descubridores portugueses que se chegaron aí, que lle puxeron este nome, porque deberon ir na época de chuvias, ¿no? Porque na época seca, a partir de xaneiro, Cabo Verde todo mar. Entón lle chamarían Cabo Garrón seguramente. Pero bueno, lle quedou este nome porque efectivamente nós tuvimos a grande sorte de aparecer por ali na época de chuvias e de vivir a chuvia tamén, pero vivir esta paisaxe que nas fotos non luce tanto como luce ali, ¿no? E tamén, xunto, nos estábamos aquí, a Santiago, a Illa de Fogo, está ao lado, ten un volcán, e ten un volcán todavía activo, porque esta erupción do volcán, aquí teño un fragmento da súa lava, pois este erupcionou en novembro do 2014.
e esta poboación de Chadas Calteiras quedou completamente sepultada de lava recente. O máis que, quizás esta viaxe que me impactou moito, bueno, aquí estivemos, a Illa de Fogo non é todo o volcán, é unha das illas tamén agrícolamente, por exemplo, todo o café que hai en Fogo, pero que hai no Cabo Verde se produce aquí. As mazás, parte da froita, veñen de Fogo. Ten unha zona agrícola tamén moi rica, sobre todo pola súa beira norte. Pero na parte céntrica ten este volcán, que é un parque natural moi curioso, que é todo así, desértico, o secarral, o espazo vacío, que o sorprendente que no medio desto, nos para percorrer, chegar aquí, ali, atravesamos como unha especie de chaira enorme, chega, bueno, aos lados de montañas, pero super difícil, un coche que atravesar todo aquel, en plan, Dios mío, mete primeira, tal, aí moi complicado. Bueno, nos tardamos un montón, pero atopábamos que no medio había vivendas esparcidas por ali, decíamos, ostras, madre mía, mira aquí, o sea, tens que ir a un médico e xa polo camino, non sei, tardas unha hora, salir aquí. Bueno, na volta xa, ya como xa vemos así un pouco máis o truco, e fomos máis rápido. Pero bueno, o que máis me impactou, que ademais, sí, que na verdade xente lle comentei, bueno, é chegar a parte do medio, efectivamente, a toparnos todas estas casas, hai unha foto, non a teño aquí, pero que incluso veíamos así que era un tellado, que estaba da iglesia, que estaba toda debaixo de toda a lava. Esa poboación que tiña como 2.000 habitantes, me parece, pois se foron todos, e de feito foi evacuada e tal, iso era moi recente. Sen embargo, e de feito o goberno non quería que ninguén volvese a vir ali por o risco evidente. Sen embargo, sempre hai xente que de algún xeito é atada a súa terra. Entón, me sorprendeu moito atopar ali no medio daquela nada, estamos ali en plan, Dios mío, pero isto, sabes, estamos así como mirando, casi sonado vento, así como nas películas. Vemos achegarse de lonxe, así sostendo unha bandeja, un rapaz, así co pelo crecho, sempre o lembraré, en plan, mira, ven aldea. Entón, se achegaba así un rapaz que se chegou a nos con unha bandeja que portaba así uns saquiños de pimenta. E non te comprar, hai que comprarle porque, madre mía. Entón, aí é onde compramos pimenta. Entón, el vivía na casa dos seus pais, este era o pai, a casa era esta. E digamos que estaba funcionando como pousada, non tiñan agua corrente, ni luz, ni nada, tal como estaba nese momento. Pero ali había un grupo, bueno, aquí estamos nós, e aquí alrededor nesta mesa estaban tamén un grupo de franceses maiores, xubilados, que se quedaron ali 2 noites a pernotar, porque estaban como viaxando, que ademais é unha cosa moi rara, porque nos contaron, moi curiosa, que algúns deles se coñeceron no aeroporto porque tiveron un retraso nun avión e se acabaron coñecendo ali, e se fixeron, entón acabaron viaxando xuntos, porque unha delas falaba español, nos contó isto, nos pareceu unha cosa, pero vamos, de película. Entón, tiñan todos como ese sentido solidario, de viaxe, solidario, que non, que nos, sabes, conociendo nos vimos que non íbamos a Cabo Verde con bañadora, non, ás praias, íbamos buscando outra cousa. Entón, efectivamente, se quedaron aquí, se quedaron tamén na zona onde estamos revelados, que é outra zona da Villa de Santiago, onde é unha población con moitas dificultades, e un pouco gustaban eso. E se pernotaron aí toda a noite, nós comimos aquí, comida moi rica, houve que non se fixese todo ben, pero a mí non tuve problema. Bueno, é a curiosidade. Este señor Cecilio, este é o seu irmán, a muller que nos estaba preparando, ele estaba fora construindo de novo a súa casa que acababa de perder. No 2007, no 97, este volcán evolucionou. Desde entón, bueno, perdeu unha gran parte da población, pero, bueno, moitos con tempo volveron, e quedou unha población como máis forte, pero que volveu. Claro, nesta segunda erupción, que además foi moito máis forte, máis exagerada, máis violenta, pois casi todo o mundo se marchou, pero quedaron o reducto dos irreductibles, como Carlos, non sei, como eles era Cecilio. A mí sí que me impresionou falar con ele, porque lle preguntei que estaba a construir, e me dixo que está a construir a súa casa, que esa era a súa terra onde nacera e ele iba a vivir ali igual, que non lle... e que me emocionou moito escoitalo, que non lle importaba, que decía, o volcán non somos desta terra temos o volcán é o noso amigo. O noso amigo nos trae, nos leva, pero tamén nos trae de un modo ben a riqueza. Bueno, o ben a riqueza quizáis é o tema do turismo, que o volcán
Non me importa que veña a outra traducción e deite e derrube a miña casa, porque eu volverei a construirla. Non me importa perder as miñas cosas porque volverei a construirla. A mí me pareceu, non sei, non era o que me dicía, senón o tono, a xeito de expresarse, que me deixou completamente desarmada, me deixou moi impactada emocionalmente neso. Empezo ese sentido case atávico, non a terra, que quizás eu non teño, son máis cidadana no mundo, pero case, sobre todo, esa capacidade de perder e aceptar. Esa capacidade de non atarse as cousas, me pareceu unha lección de vida. Entón, por eso, o lo traio aquí. Por último, a Illa de Sal, que a que visamos na última vez, xa é outro estilo de illa, é outra realidade de Cabo Verde, que é a turística. De feito, a Illa de Sal, é aquí, en Barlovento, a zona de Barlovento, aquí. Ten o aeroporto internacional máis grande e máis importante, o aeroporto máis importante que praia. E ali vai todo o turismo, digamos. É unha zona, pois, eso, máis rica, pero no sentido de que, bueno, é un venidor máis ou menos. Praias así, vale, pesca así, isto é moi bueno. E tamén ten unha salina, porque de feito no século XVIII despuntou por ser unha zona de, por eso se está basando. Non sei, porque eu estou falando moito, e non sei, teño xa, por último, empecé a meter como datos así para un pouco daros a coñecer Cabo Verde, pero que non sei se crees que se va a falar eu ou mellor vos clareos apetece que un pouco introduzamos temas de debate ou de planteamento, que non... O que queremos ir a Cabo Verde. Vos conto a parte mala, cando chegades hai moita calor, pero chegamos de noite, ás 12 da noite dali. E cando chegamos había 3 horas de diferencia, logo cambiaba a hora, entón xa era só 2. E foi chegar de noite e case o fogaba. E dixen, menos mal que chegamos ás 12 da noite, se chegamos ás 12 da noite, amor, non? Esa parte mala. Bueno, cousas, non? Porque claro, aquí un cando fai estas cousas non é que todo sexa maravilloso, non é verdade. Pasan momentos bons, momentos malos, o que pasa é que sí que os que quedan, os que marcan son os bons, sempre. Por iso, este tipo de cousas, sin dúbida, merecen a pena. Entón, bueno, aquí vos traes un bocado de xeografía para, pero bueno, xa bicheres como de Cabo Verde, onde está. Bueno, tamén bocados de, a poboación, é verdad, Cabo Verde é unha poboación que o tema da diáspora, por iso esta exposición que fala de que Galicia e Cabo Verde ten unha irmandade, hai moitos vínculos culturais que temos máis dos que pensamos, non? O tema da saudade, que é a nosa morriña, está aí. O tema da diáspora que nós vivimos en Galicia como poboación emigrante, como poboación vencellada a pesca, tal, está aí tamén. A lingua oficial é o portugués, pero que se fala popularmente o crioulo. Agora mesmo está comezando, pero lentamente, xa con moi unha cousa máis a longo prazo, os procesos para intentar oficializar esa lingua crioula. Pois, bueno, está como xa debaténdose, planteándose, pero todavía non está. Eso nos, quizáis non o vivimos, pero nos anteriores sí, non? Pois a moeda, a prima, bueno, sí que sinalar que segundo as Nacións Unidas xa non se considera un país de renta baixa, senón un nivel de desenvolvemento medio. Está mellor situado que outros países da súa zona, eso ten a súa parte boa e a parte mala, como todo. É dicir, eso tamén limita a mellor a cooperación exterior, no sentido de cooperación, porque hai outros que precisan máis, entón Cabo Verde, xa está mellor vamos a outros países, pero o que falaba con os políticos, esta parte boa é que agora mellor non queredes ou non precisades cooperación como solidaridade, senón precisades investimentos con empresas e de feito comeza a haber xa moitos, sobre todo canarios, que se desplazan a Cabo Verde a montar empresas. Eu tiven a oportunidade de coñecer tamén os españois en Cabo Verde, sobre todo porque nos coincidiu estar o día 12 de outubro, o día da Hispanidade e tal, pois a embaixadora facía unha recepción na residencia da embaixadora e ali fomos nós, así, unha cousa así moi protocolaria, moi oficial e tal, a codearnos como, bueno, así nesta cousa, non? Entón, eso nos permitiu tamén coñecer a españoles que están ali un pouco o seu punto de vista das cousas, o seu vivencia, non? E sobre todo canarios, por proximidade, son os que están máis aí. O papá hai unha historia que contar así moi rápido que a triste historia de Cabo Verde
Ainda que se di que os descubriron os portugueses, probablemente os descubrían antes, pero sí os asentamentos primeiros foron por parte dos portugueses debido á escravitude. De feito, o asentamento se fortaleceu porque o goberno portugués deu exclusividade para o comercio de escravos a Cabo Verde, para un xeito de facer que se poboara. Así de triste e vergoñento, pero bueno, parte da historia que hai que coñecer para entendernos bueno. Simplemente outro bocado de historia aquí en Ribeira Grande, onde estábamos uns compañeros, que agora se chama Cidade Bella porque Ribeira Grande era capital, ata que se trasladou á praia en 1712, pois, bueno, sí que tivo comercio de escravos, tamén lugar de comercio, pois tivo ataques piratas. Creo que aquí na costa viguesa coñecemos un pouco, non? Sí. Tamén ali a Armada Invencible tamén o coñeceu. Este home era moi viaxado, entón tamén se desplazou a Cabo Verde no século XVI. E tamén o corsario francés Casal, xa moitos anos despois, uns séculos despois, pois tamén quizáis foi como responsable de que decidiran trasladar a capital de Ribeira Grande a praia por seguridade, porque aquilo, xa, ainda a fortificación, por certo, era por parte española daquela, porque parte de Felipe II, cando Cabo Verde tamén de algún xeito pertenecía ao Imperio Español. E tamén que, bueno, a raíz deso tamén a cooperación española no 99 acreditou. Agora esta cidade é Patrimonio da Humanidade. E tamén ten todo ese peso sobre a esclavitud e tal na súa historia, pero é algo que hai que tamén coñecer. Outro momento así moi flash da historia é destacar que o máis interesante é o momento da liberación da independencia de Cabo Verde. Simplemente señalarse moi brevemente que tivo orixe no país nalgúns que lechedes estes textos que digamos que estaban propostos se falaba deste país o Partido Africano para a Independencia de Guinea, Cabo Verde, porque cando se plantexou a idea era que Guinea e Cabo Verde se formaran un só país e se independizaran de Portugal. O grande heroe para Cabo Verde é Amílcar Cabral. En algún texto por aí o chaman o poeta, porque tamén era poeta, tamén era escritor. Foi asesinado en 1973, 2 anos antes de que precisamente Cabo Verde acabara a súa independencia. O seu como héroe nacional que simplemente que sí, que no ano 75 acaba a independencia, pero no ano 80, pouco despois, a raíz de que Guinea non tivemos máis sorte que Cabo Verde, Guinea si tivo un golpe de estado tal, pois os caboverdianos dixeron, bueno, vos como o golpe de estado, nos para a nosa liberdade e independencia. Entón, a partir dese momento, Cabo Verde sacaran illas e non tiñan que depender territorialmente así de ninguén, de pois quedaron como país emancipado, non? Xa no 90, porque hasta ese momento era o PAICV, Partido Africano para a Independencia de Cabo Verde. Digamos, partido único de corte socialista, con moito apoio por parte de Rusia, e tal, nese momento tamén da Guerra Fría e todo. Pero si no 90, pois xa comeza o pluripartidismo, as eleccións máis democráticas, e agora mesmo presumen eles de ser un país no seu contorno africana, eso están moi orgullosos de ser un país máis estable democráticamente, con moita estabilidade, onde desde o momento que se emanciparon nunca houve ninguna soma de golpe de Estado. Bueno, nós aquí temos un, por exemplo, nin siquiera tiveron eso, entón me dicen os políticos, bueno, pode haber momentos de máis refirante político. Neste momento están a vivir, porque este ano lles tocan as eleccións, agora máis que ben, as eleccións nacionais. En agosto, as eleccións da Presidencia da República, e logo a Carautono, as eleccións municipais, teñen todo así de golpe. Entón están nun ruso político como estamos aquí agora, precisamente, tamén, neso tamén temos así unha cosa parecida. Bueno, literatura, eu aquí simplemente por breve frase, xa que a orixe destas conversas sempre é a literatura, Germano Neira, estes son os fragmentos destas novelas que propusemos como lectura, e si indicar que, novamente, outro paralelismo que a mí me lembrou, Eugenio Tavares é o grande poeta caboverdiano do século XIX, principios do XX, que está aquí no billete de 2000 escudos, pois é o grande poeta nacional e tamén por o aniversario do seu nacemento se instituiu o Día da Cultura Caboverdiana, que é o día festivo.
un pouco o 18 de outubro, que tamén me tocou vivir por estar ali nese momento, como o noso 17 de maio, hai un pouco esta cousa, non? E nós temos pois a Rosalía. De feito, na Cámara Municipal, en Santa Cruz, en ese día, ainda que o tema de literatura, de lectura, en Cabo Verde está un pouco desenvolvido, sí que o tema da poesía e da música son os seus fortes, non? No Concello facían ese día un concurso de poesía, non sei se estuvo esta xente, me convidaron a min a ler algo para un pouco vincular aos que estábamos nos cooperantes de Galicia e tal, entón leí un poema de Rosalía de Castro, o sea que vos tedes a Elena Tavares, nos temos a Rosalía de Castro, e, bueno, foi así un pouco airiño, non? Entón me preguntando, que airinos, que airinos? Entón era, bueno, un pouco para facer ese vínculo. Nada, música é o forte que ten Cabo Verde, a Morna coñecedes por, estaba sonando antes, a Morna de Coladeira, por Cesárea Évora, o Batuque. Queredes ver Batuque? A ver se funciona, ¿verdad? Se non o tiramos, espera, non, tiramos. Que, bueno, o Bolsonaro tamén algo parecido. Bueno, espera que se... a ver se... non me fío. Non, espera, non, para porque non tengo que teníamos que buscar. Bueno, se non, se me rompe esto. Bueno, da igual, avanzamos e logo... A ver se vuelvo ao final. Nada, un pouco da música, da banda, un pouco da gastronomía, que é a gachupa, que é isto daqui o máis... É moi propio da almorza, na que eu nunca gostei deso. E, por suposto, o peixe sempre ben fresco. O peixe de pescado está delicioso. O tema é que as comidas se repiten demasiado, sempre que acabas comendo o mesmo, non? Isto un pouco, as froitas, os cocos, isto daqui é unha calabaceira, un baobab, pero ali dice unha calabaceira. Da calabaceira xa este froito que se utiliza moito en gastronomía tamén, se fan postres, se fan zumos, é moi, sí, non... Costumes, o uri, que é un xogo propio caberdiano, o de menos xogando cos neumáticos é moi habitual polas rúas. Bueno, curiosidades, o viaxar no Ollace, esta miña compañeira Ana, este Ollace, o nome Ollace é o transporte máis habitual. Hai tamén autobús máis grandes, pero o máis habitual é desplazarse no Ollace. O nome Ollace ven por Toyota Yace, non é porque yo pusera, e que dúas así os nomes a todos estes vehículos. É moi, bueno, moi propio, é unha experiencia. Estar dentro, porque vas así viaxando, de repente se moven as matagua e se aparece un asento. Ademais, é moi curioso, estás en praia e colles o Ollace e dices, bueno, pues xa vamos, non? Xa partimos, non? Empezas a ver que mentras non se enche, empezas a ver e dices, por aquí xa pasamos, non? Sí. E outra vez. Empeza a dar voltas hasta que se enche o suficiente como para que o viaxe compense. Para ir ata a Concello de Santa Cruz. A nós nos pasou unha cousa moi curiosa, que era cando volvimos de Sal, que xa o vuelo se retrasou como 2 horas, bueno, un desastre. Entón, o día seguinte pola mañá íamos ter a oportunidade de coñecer, porque viña a nosa cámara, Yanira Hoffer Armada, que se vai presentar agora polo que hai como próxima, bueno, candidata a presidencia das cámaras legislativas, non? Da cámara, perdón. Pois, bueno, venía ao noso concello, entón sí que non, bueno, pois aí sí, hai descoñecer e tal. Ai, que ben, a miña compañera mestre de política estaba super ilusionada. Bueno, pois, o vuelo se atrasou 2 horas. Pero chegamos aquí, bueno, chegamos aí sustos, pero polo menos para ver a Yanira nos atento. Entón, nos subimos no Ollace, empezou a dar voltas, xa, bueno, xa... Logo chegou un punto, así no medio do camiño, que empezou a andar marcha atrás, pero un montón de tempo, e non entendíamos que era o que pasaba. Entón parou, finalmente, nun punto, unha señora baixou a comprar un mantel. Un mantel. Claro, non é estrés. Entón, lle dixen así de broma ao chofer que dixen, eu quero volver a Xapupira, que me apetece comprar unha pulsera. Non te importa volver, non? Porque Xapupira é en praia, non? O sea, era un pouco...
Entón, bueno, son así curiosidades que vos conto para que entendades que a veces a ver, protestaba eu, pero un pouco empezaba a protestar a xente, pero así como, bueno, eso tal. Pero bueno, son xeitos de vida distintos. O último sí que nos vamos a máis, o tema da área sí que é un problema nas illas, porque durante moitos anos se recoller a área con traballo duro e moi, pois as mulleres, sobre todo, o que hacían era recoller a área das praias que se usaban para a construcción. Un grave problema ecolóxico que supoñía eso, porque en canto a salinidade da auga, alteraba moito, en canto ao ecosistema, unha cosa moi problemática. Por iso a cooperación intenta poñer outras solucións para que isto non suceda. E de feito, en moitas praias das que vedes xa non teñen area, teñen só óperas. Xa desapareceu. Nada, sí que se ve, porque claro, ás veces os amosan nos documentais ou turísticos, sal, non, para as casas de pobres, moi bonitos, pero en outras zonas as casas están todas así, en bloques, barrios enteros de bloques. O goberno central está a facer este proxecto Casa para Todos, viviendas sociais en condicións moi económicas para a xente, para que se me arrendamento moi positivo, tal, pero bueno, ten que ser para a xente que efectivamente traballa poda conseguir. Bueno, nada máis, esta é a vida normal de Pedralbadexo, pois aquí no centro médico, pois a topar unha porquiña con as crías, ou a topar na praza do Concello, dentro do Concello, con a cabra comendo un árbol. Pois é o habitual, o que temos para ali. Penso que nada máis, que gracias a todos eu fui a Nepal no ano 2014, aquí a Cabo Verde no 2015. E que é moi diferente porque o tipo de viaxe foi moi diferente. Este fun co Fondo de Cooperación facendo unha actividade moi determinada, con un seguimento, con apoio. Entón, a nivel, por exemplo, de aprender, de coñecer, me gustou moito isto porque me dá a oportunidade, ademais de estar en contacto pois co delegado do goberno, en contacto co presidente da Cámara. Entón, ter moito contacto para coñecer cousas, para ver como é a política. Entón, claro, non ver como turista, senón traballar codo a codo con goberno, que te ofrece eso, de coñecer un país. En Nepal sí que fun tamén a cooperar, pero foi xa máis unha cousa nun pequeno orfanato. En Nepal fun por a miña conta, o fixen a través dunha ONG que me contactou con unha ONG local, moi pequeniña, que era un pequeno orfanato. Entón, o tipo, non que me gustara máis o tipo de experiencia me gustou máis esta porque me pareceu, claro, moi potente, a nivel coñecer a nivel todo. Nepal me gustou máis por a experiencia en sí de vir só nun lugar tan lonsano e tan a prohibir, pois, dificultoso. A dificultade en sí, como e ao reto en sí, non que me supone. Pero, como país, non sei, son moi diferentes. A mí en Nepal, todos os centros históricos me parecen impresionantes. A cultura hindú me deixou abraiada, velo, visitar os monasterios budistas. Pois me pareceu impresionante. En Cabo Verde, a mellor non hai esas cosas tan históricamente de patrimonio tan grandilocuentes, pero, sin embargo, bueno, a vivencia máis con as persoas. Ainda que en Nepal tamén. Pasa que en Nepal non falamos portugués, falamos en inglés, o que podía máis ou menos, pues falamos así. E tamén, o que si non te parecido é a sensación de, sobre todo, se te ven viaxando, de que a xente a un xeito te protexe, te coida, que esa sensación que non te... Nos, por exemplo, en praia, a miña compañera tiña moi máis medo, eu usaba espada, se estuve en Nepal, nada, era, por exemplo, en praia sí que nos decían que era moi perigoso e que moito cuidado con que se te falle, non? Entón, era sair da cámara, pois se podíamos ir á praia, non? A coñecer un pouco a cidade, porque senón non nos dá tempo. Pero entre ir, que nos leva máis dunha hora, e non hace, bueno, unha hora máis, 40 minutos ou máis. Quen sabe? Depende. E logo volver. Entón, claro, nada, xa imposible. O sea, nese sentido, por poderte mover, moitas veces era limitado. En Nepal tamén, porque, eso, a partir da hora en que se vai fazer escuro, non te podes mover. Claro, podes
acostumada na realidade de aquí. De que eu, a las 12 da noite, é unha cosa normal. Bueno, porque aquí, voilà, non penso en que, se vai a facer escuro, corre, que metes na casa. Entón, eso é como eso, o tempo que mides para facer as cousas, tens que mides de outro xeito. Porque, son as 5, está escurecendo, hai que pensar en collarse, por exemplo. Pero... esa idea que nos cuida, porque sí, en Praia nos pasou, que se me va o fío, que nos pasou, por exemplo, é que un día sí que se nos facía de noite para volver, entón sí que collemos un taxi para ir onde nos collera o Iace. E o taxi xa nos dice, non, mellor en ese autobús, e xa esperou a que nos metéramos no autobús, porque non, cuida aquí, soas, non quero deixar, o sea, xa o taxista está preocupado por nós que nos cuida pasar algo. Entón, ou por exemplo, en Esparta me pasaba, xente como... Sí, y por ser blanca y de negro, no, o sea, no te dicen nada, porque dirían así. Pero tamén, a mí me xente digo, bueno, como chama esa atención, como que dar un xeito, hai unha especie de... Hai unha especie tamén de vivir social da xente diferente. O sea, a xente normal, que como tampouco hai tantos coches, o que ten coche, pois pare a xente e a recolla e a leve. Chamase unha bolea. Non? Entón, que fan boleas, os políticos o fan moito, porque ten así... é moi ben visto, sobre todo na época de eleccións. Pero bueno, este tipo de cousas, pois, por exemplo, é habitual, o habitual que é eso, que veña alguén, se suba no Iace, veña cargado con cousas e todo o mundo se vai, se colle. Pero había a blancos. Vimos no mesmo concello onde estábamos, como non un lugar turístico, non, por exemplo, Sal estaba cheo de europeos, de americanos, tal. No concello onde estábamos, nos últimos días vimos a unha paella así de persoas que non sei se eran turistas, non sei tanto. Pero non, éramos, entón sí, chamamos un atención. ¿Dónde había máis estrés? ¿En Espada ou en Cabo Verde? En ningún dos sitios había estrés, eu penso. Son outro xeito de vivir, outro xeito de adaptarse a estas circunstancias. O que sí me pareceu máis en Nepal, o tipo de vida que teñen é tan duro, as probas me remito do que me pasa recentemente, o sea, me decía un dos rapaces, en Nepal hai máis pobreza todavía. Tamén eu estuve máis en contacto con máis pobreza, porque estuve nun orfanato moi pobre. Aquí xa estaba nunha cámara municipal con outra de nada. Non é que non hai absolutamente pobreza, pero non estaba en outro lugar. Pero me decía un dos rapaces, non, que aquí en Nepal, como estamos acostumbrados a bicicletas, non somos fortes. En plan, me decía, é certo, non sei, os europeos estamos, vamos, ablandados de todo. Uy, que me deja, ay, me hice reír aquí, Dios mío, sabes? Non sei, cando estaban en Nepal, por exemplo, os rapaces, me chamaba a atención poas tiseiras estas de cortar o pescado, cortando así papel, sabes? E me digan, oh, se vas a sacar un ollo. Aquí iba de día, vamos. Aquí se te sacaba o fillo de servicio social, vamos. Se quita la custodia, non sei. Outra... Ali non, pero normal está avanzado. Aquí estamos demasiado sobreprotegidos, seguro. Tanto os nenos como os adultos. Entón, bueno, non sei. Hacerles una pregunta. Como se dividen? Ali teñen bares e esas cousas. Se divirten moito, sobre todo coa música, é verdad que non nos puxen. A música é moi tradicional. Bares hai, pero así a tradición de bares como temos aquí non tanto. Pero así a xente beber grogue, que o aguardente de caña, eso é bastante común, sobre todo entre a población masculina. De feito, tamén nos contan que incluso hai algún problema neste novo xeito de xente con problemas de abuso de droga ou que se sabe. Pero si, os homes, por exemplo, moito o de xogar o na rúa, ou estar nas rúas, as mulleres o de falar, o de as tarefas cotiáns, tampouco teñen así moita costume, teñen praias. E así, cando íbamos a praia, as únicas rapazas éramos Ana Maseo, así nos rodeadas. Algúns rapaces, os que están ali pescando e tal, pero tampouco creas que usan moito así a praia como tema de ou tomar o sol, porque non... Claro, eso está moreno, que certo. De feito, van a praia e van con camiseta, por exemplo. Claro, para nós coñer color, coñer os máis oscuros é o óptimo, non? Ai, se estou máis oscura, estou máis guapa.
Pero para eles estar máis escuros non me interesa, mellor manter a claridade. Cada un ten o seu. Esto si hai problemas de que se crea negro, ¿no? Hai moitos, O sea, sí. de lo de las pateras aí non. No, pateras non, pero sí a idea de ir a Europa, de si de emigrar, de case todos teñen familiares. O que dicemos, a poboación aí son como uns 400.000 habitantes, creo que estou falando así un pouco. E 700.000 se calcula en todo o mundo. Me chamou a atención que, como estaban en pre-campaña electoral, todo isto, que hai un delegado, o sea, hai como un delegado por cada un dos concellos e hai un delegado por cada un dos continentes para votación exterior. Curioso. Entón, que fai a campaña no exterior. Así veo aquí alguna burela, así tal, pois hai que traballar o electoral. Entón, a súa diáspora é moi grande, entón todos ou teñen algún familiar ou tamén pensan que se podría ir a Europa, se pode ir, claro, porque sí que ali o tema de oportunidades saben que é moi claro que... Despedimos con batucaderas, por exemplo. Sí, a ver, si no nos quedamos con las ganas. Teño que poner os amigos.
Que é un páxaro fermosísimo, pero vi moi poucos. Penso que son problemas de período de extinción, porque vi moi poucos. Ten uns cores moi vivas, moi chamativos. É así, China. Muchos mosquitos. É o páxaro nacional de Cabo Verde. No, no hay mosquitos, ¿no? Non vivimos o tema mosquitos. Vale, sí, pola noite. Non tiene moito tal, pero pola noite, por exemplo, cando escurece, sí, é certo. Había moita dentro da casa de que ter pechado, sí, dentro da casa. Na casa onde estábamos tiña luces fora e as luces estaban cheas de todo tipo de insectos que iban a luz así. Sí, en praia. No, solamente esa. É a primaria, sí, ata os 11 e queren prorrogar 2 anos máis. Entón, a población maioritariamente dedícase ao sector primario e ao turismo. Sí, porque secundario, industria ali prácticamente que... Industria non, e despois a xente que estuda na universidade é unha tasa moi pequena, non? De dos mozos que dixen que hai unha población moi nova, pois que a universidade. Perdona? Dice que ten unha... que hai moitos mozos. Sí, hai unha población de... Pero poucos mozos estudan na universidade. Non estou pensando que se despois non teñen saídas, esses universitarios... Home, a ver... A ver, por exemplo, as rapazas que estaban na Casa Manuela, como Traballo Social, esas sí tenían estudios. Sí hai, pero, claro, moitas opcións que podas ter como estudios universitarios. Eu penso que é moi poucas, non coñecín ao aspecto universitario para ver o comercio, non... Pero os vereadores, por exemplo, teñen estudos, pero é unha poboación, sí, con praia, que hai outra dinámica, pero unha poboación como Pedralbes de eso... Non, o que quero dicir é a sensación que tes de que a xente, máis que datos, que teña datos, a sensación de que non hai moita salida para unha persoa que acceda a esa universidade de Cabo Verde, que a salida teria que ser marchar de Cabo Verde. Sabes, non é un sentido que despois se reflita no propio país, sino que ese capital educativo se iría fora. Sí, pero tamén é un capital, penso que pequeno. Non teño os datos, pero penso que pequeno. Home, por exemplo, traballar da Cámara, sí, hai especializados con especialidades que traballan en distintas áreas e tal, a Cámara, en algún outro organismo. Tamén hai unha cousa, en Cabo Verde a administración pública está moi sobrecargada de traballadores. Regalías, tamén, parte de que non hai traballo, entón, bueno, hai que... Pois hai moito, por esta cousa, ¿no? Como de compromiso para ter un sector de votantes, como tamén porque non hai outro sector de tanto, a administración pública carga moito con iso, entón... Eu voy a por exemplo, na Cámara algún tal que me sorprendía que hubiese tanta xente, por exemplo. Hai formación profesional, Sí, de feito, me esperaba eso, non comentei, pero hai un instituto de secundaria tamén con de formación profesional. Pero non coñeceu, de formación profesional non me deu tempo, sí, para ver. Sí. Que estudian? Pois non sei, cada un. No de formación profesional non coñecí. E en la universidade tampouco? Sí que hai área de, por exemplo, como esta compañera que nos falaba de Peña de Portugal, ela veña a través de educación social. E teña, digamos que, aparte da súa tutoría, se era que Cabo Verde. Esa área sí que hai, pero non sei que estudios ten. ¿Qué sensación te dio respecto a la población? ¿Población muy pobre o población de una clase media más o menos un poquito acomodada? Con tantos funcionarios, clase media tiene que haber. Sí, a clase media había, pero bueno, la clase media, el nivel de vida, la forma de vivir no es nuestra forma de vivir de clase media. Vale, pero sí, había una clase más o menos como más estable. No se ve una pobreza excesiva. No, pero tampoco yo he estado en las zonas más pobres, que sí la hay. Sí hay personas sin recursos ningunos, con que necesitan asistencia pública, donde hay programas para atender a esa gente, pero no es tampoco lo que he vivido. Yo he vivido en la calle, la gente que me encontraba, tal. Bueno, bien, o sea, bien en el sentido de que las necesidades básicas
bien normal, luego, pues bueno, sin excesos. Veía chavales, yo qué sé, veía chavales con iPads y con tal también, con los móviles. Las plazas públicas de los ayuntamientos tienen wifi gratis en casi todas las poblaciones. Entonces allí por la noche ves lucecitas por todos los sitios y la gente allí. Sí. Y las allá conectadas y había gente, te veías allí, pues eso, móviles, portátiles, también hay. Entonces, sobre todo, lo que pasa es que sí que, dice, las comodidades del hogar, como se puede, a lo mejor podamos entender nosotros, a lo mejor ahí no es tan... Es que la cuestión es qué define riqueza o pobreza. Unas condiciones de vida un poco... Claro, pero a lo mejor ahí... Pero lo que para ti es unas condiciones de vida acomodadas, para ellos es lujos innecesarios, o al revés. Claro, puede ser. Y las relaciones, porque claro, a lo mejor eso, no hay el consumismo que hay aquí, que a lo mejor estamos todo el día corriendo. ¿Para qué? Para tener lo que nos produce la bomba y se puede vivir sin eso. Y en cambio las relaciones sociales dices que eran más, o sea, se veía más relación entre las personas, ¿no? Sí. Es un carácter muy afable, muy abierto, muy de relación, esa es la naturaleza. Ayer os lo comentaba, no lo dije aquí, que hay una palabra que define, que además es una palabra intraducible, yo creo que en ningún otro idioma, que es moravesa, que define el carácter caboverdiano y lo define como ese carácter pues hospitalario, amable, afable, acogedor y bueno, y que te sientes acogido cuando estás ahí, ¿no? Eso es parte de su naturaleza, de su carácter, es muy bonito. Hay xente moi religiosa. Mucho más aquí, sí. Poblado, yo no he asistido a ningún culto ni tal, pero sí que la mayor parte sí que es religiosa. El cristianismo es la religión mayoritaria y casi todo el mundo es cristiano. Hablan de Dios mucho, de Deus, no sé qué tal. O sea, sí que hay más que aquí, que a lo mejor aquí ya no estamos tanto ahí, no sé qué. Tengo algunos agregados en el Facebook que ponen siempre muchas cosas así de Deus, no sé qué, me probé, tal. Entonces, esto está muy eso. Y hay muchos hospitales, o sea... Bueno, hospitales, o sea, estarán por lo menos en la isla de Santiago, estará en Praia, el hospital. Allí, por ejemplo, en Pedralbes sí había un centro de salud, que además lo teníamos al lado. Pero como solo hay una isla. No, en la isla, en Santiago, las otras, pues ahora, en las grandes. Uno por cada isla. En Brava, por ejemplo, era muy pequeña, no creo que tenga hospital. Casi no tiene nada, casi no tiene habitantes. La isla de Santa Lucia, que está deshabitada, no tiene nada, obviamente. Y luego en las otras, pues la verdad es que no lo sé. Pero, por ejemplo, Fogo, que tenga un hospital, centro de salud más o menos dotados, pero un hospital así como muy rural, no lo he visto. Y las otras que no he visto, no sé. Y la comunicación entre unas islas y otras, hay medio de transporte para... Sí, por ejemplo, nosotros de la isla de Santiago a la isla de Fogo fuimos por barco, en un ferry. En un ferry bastante terrible, como te pille mala mano. Dan bolsas para... Y bueno, y ves así a la gente, en plan, devolviendo y eso. ¡Ay, mira! Era para poner así, eso, de aquí a aquí. Como unas 4 o 5 horas. Pero bueno, eso contando los retrasos de cuando viene, los retrasos de porque eso siempre es contar. Y luego, por ejemplo, ¿qué nos pasaba? Solo pudimos visitar el Fogo y Sal, bueno, también por lo económico, pero sobre todo por un tema de posibilidades de combinaciones. Porque claro, nosotros durante la semana estábamos aquí en la cámara trabajando, tampoco... Y entonces en lo que podíamos aprovechar el fin de semana, robarle un poco al viernes, robarle un poco al lunes, en posibilidades reales de voy, me compensa ir para estar allí, yo tenía muchas ganas de ir aquí a San Vicente, conocer Mindelo. Mindelo es como así como en Santiago, la capital del sur, de Sotavento, es Praia. Aquí en el norte está en San Vicente, es Mindelo. Mindelo se considera como una especie de Brasil, una especie de... Es una zona así como una cultura muy, muy próxima a Brasil. El carnaval, una zona más bohemia, más tal. Pero viendo las posibilidades que teníamos de poder coger un vuelo y que nos fuese mínimamente rentable, nada, renunciamos. Entonces fuimos a la isla turística, como es turística había más combinaciones y ya está. La población
Son como endogámicas. Sí, de hecho cada isla tiene incluso su realidad cultural bastante identitaria, bastante autónoma, e incluso nos dicen que el crioulo de cada isla es completamente distinto. Es una de las dificultades que tienen a la hora de intentar hacer una normativa lingüística, que es que primero tienen que ponerse de acuerdo si tienen tantas diferencias en crioulos, tan así, tan ad hoc en cada isla. ¿Cómo? En el gallego, pero... Sí, por supuesto, pero supongo que a la hora de compilar o relacionar, pues ya, bueno, hay que compilar más. Bueno, vamos a tomarlo con calma. No estrés. Entonces... Y cuando quieren comprar ropa, electrodomésticos, comida, ¿dónde compran? ¿Tienen centros comerciales? O vale, lo de la ropa, por ejemplo, ¿qué daba de eso? Porque yo me vi la circunstancia de decir, Dios mío, pero si vamos a la embajada, ¿tengo que comprarme algo? Y entonces, bueno, terrible, es un mercadillo, hay un mercado, tiene dos mercados, uno que es el del alimento y otro es más de cosas. Pero bueno, yo por lo menos para mí no encontraba ropa a mí imposible de ninguna manera. Aunque sí me acabo de comprar una cosa que encontré que dije, no puedo creer, o sea, que me sirvió para salir una noche, que dije, bueno, la única noche que salimos, dije, bueno, por lo menos, porque viene así muy de prognosa, no viene pensando esto y tal. Pero no hay, o sea, centros comerciales, en Praia hay un centro comercial estilo europeo, con sus hamburgueserías y sus tiendas, así un poco más, pero es el único que he visto, y para eso es pequeño. Si quieres comprar un libro... Hay librerías, en ese centro comercial había una, hay alguna más, en Praia sobre todo, pero muy poco. El tema libros, el tema literatura es escaso. La lectura, yo, por lo que un poco comentando y un poco lo que veía en la realidad, es escasa. La biblioteca, eso, el uso que tiene es prácticamente de estudiar o tal, pero el tema de me llevo una novela todavía no está bien desarrollado. Tampoco hay, por ejemplo, producción literaria. Claro, es una isla pequeña, tiene IDEU, la editora de IDEU, pero es un poco más. No habrá muchas traducciones tampoco. Hay alguna, por ejemplo, hay también traducciones, pero muchas veces vienen de Portugal. Pues eso, que muchas de las cosas que son así se traen de Portugal. Por ejemplo, la coordinadora Paula Pina hace unos pocos años inauguró con su familia una tienda de comestibles que tiene un poco de todo. Por ejemplo, los domésticos también. No hay grandes tiendas, muchas veces son tiendas así que un poco tienen de todo, al estilo tienda de los pueblos, de toda la vida. Es que nosotros vemos a las señoras con los cosas en la cabeza, yo la recuerdo cuando era pequeña. Ahora, aquí parece que no existe eso, pero yo cuando era pequeña y tal. Bueno, ya tengo unos años, ¿no? Pero no, esto allí está todavía. Cosas que yo recuerdo pequeña aquí que ya no están. Pues estas tiendas que tienen de todo, muchas veces, por ejemplo, Paula, la coordinadora, se va una vez al año a Portugal, se hace un viaje para adquirir género nuevo, cosas así un poco. Y el vínculo siempre es con Portugal. Por posibilidad de que hay más vuelos, por un poco todo, es como su sitio de referencia. Y por facilidad de idiomas, ¿no? ¿Y las señoras van a las peluquerías? Mucho. Mucho. Hay muchas peluquerías porque el tema de trenzarse el pelo y ponerse extensiones y tal, muchísimo. Se depilan como las brasileñas. ¿Se depilan? Como las brasileñas. No le he visto las inglesas. Vamos a hacerlo al revés. ¿Por qué no? Si no van a la playa. No, en la playa, como no las he hecho en bikini, cuando estábamos en la playa, en Pedro era de eso, íbamos mi compañera y yo, y nos rodeaban chicos porque éramos las únicas chicas que estábamos allí. Y blancas sin bikini. Aquello era un número, o sea, era como... Luego conseguimos una pandillita que se hizo como nuestra pandilla, y entonces ya nos protegía, bueno, ya estamos en la pandilla, entonces ya estamos integradas. Éramos los que salíamos en una foto que estaban empujando un barco, nosotros acabamos empujando el barco con ellos para esto de vamos a estar integradas aquí. Vamos a empujar también, ahí tal, bueno, vamos a entrar en la dinámica, ¿no? Pero chicas así, y en bikini, vi alguna a lo mejor estaban con una camiseta, con ropa. No sé si a lo mejor tienen bikini, pero a lo mejor sé que estaban así, se metían en el agua. Total, allí sales, mojas, te pones allí abajo mojado, y a los 5 minutos ya te secaste, no pasa nada. Entonces... ¿No tienen problema de que le quede la marca de la camiseta? Pues no, supongo que no. La marca es pues europea. Sí, eso no es de aquí. Nosotros somos de Martínez. Y nos ponemos allí, nos ponemos morenos, porque si viste alguna foto mía, pues estaba...
Pero bueno, ese bueno no cae después, cae así. Sí. Aunque te protejas mucho la piel, ¿eh? Luego te pasas así como enriqueciendo una forma muy rara. Sí, como un cocodrilo. ¿Y te adaptaste al ritmo que tienen ellos en ese mes? O sea, ¿hay más...? Sí, porque el ritmo es como... está muy próximo al Ecuador, el ritmo de vida es de 6, que empieza a 6:30, que empieza a amanecer, a 6:30 que empieza a anochecer. Y esa es la... Sí, yo de hecho me despertaba, pero no por despertar, me despertaba ya por la luz, así de alguna manera. No es horario, al Sí. dar vueltas y andar prisa, y si llego o no. Sí, porque si te llevas mentalizado va a ser así. Vas mentalizada de que, yo por lo menos, estoy mentalizada. Hombre, yo tengo mi carácter, que eso ya lo conocéis, ya sabéis cómo es, pero defecto del animal, no, por Oporto, de Porto a Lisboa y de Lisboa a Praia de Tamén. ¿Qué diferencia horaria hay entre Cabo Verde? Cuando llegamos 3 horas, menos. Después aquí cambiaron la hora de otoño y entonces eran 2. Allí no cambian la hora. Está muy próximo al Ecuador, entonces no tiene que cambiar la hora. Sí, yo tenía así un poco el rollo de diferencia con... Digo que tampoco, porque si ahora de repente de aquí mañana estoy a las 6:30 todos los días, colapso. No. A las 6:30 No. Bueno, no sé si los primeros días me costó, puede ser. Pero que sí, con la diferencia horaria son las 6:30. 6:30 allí, fuera de 9:30 de aquí. Ah, son 9 de aquí, sí. Y como te recoges antes, ya estás en casa, y allí no, en la casa te ponen tele y nada. Bueno, te decir ordenador. Es verdad, ¿tienen tele? Gatos y perros, sí. Sobre todo perros de ellas. Pero bueno, son así para los... ¿Tienen televisión? Sí. Hay una televisión de Cabo Verde. En el sitio donde íbamos a comer veía la televisión. Bueno, ¿Pero pues, solo claro. ven el canal de ellos o ven canales de Algunos tienen antenas y ven canales brasileños, portugueses. Mira, ¿y vivirías allí una temporada más grande o...? Una temporada más grande, yo cuando me volví muy triste porque yo me supo un poco que necesitaba más tiempo. O sea, en plan de que esto me supo tan poco, pero bueno. Una cosa es estar un mes, que todo te parece curioso y interesante, una cosa es ya estar más tiempo seguramente ya no es tan divertido. Eso que ya es como, bueno, vale. Pero sí, un poco más de tiempo, hasta 6 meses, sí. Sí, me gustaría por la experiencia, por el contraste y por la vivencia, sí. ¿Y tienen ganadería? Sí, mucho eso, cerdos, ovejas, tanto vacas, pero... Eso así, Mascotas. con los nietos suficiente. Sí, muy de ganadería pequeña, muy a pequeña escala. Y gato a pequeña escala. Perros, encontramos unos cachorritos que encontré en una... pues ahí, perdidos, y los encontré, o sea, muy recién nacidos, me dieron mucha pena y tal. Pues le llevé comida, tal, y yo, claro, aquí cualquiera le dices que saca carros, me da tanta pena. Y luego un chico ya me intentaba vender uno de ellos, porque decía que eran suyos, entonces bueno, esto. Pero luego conseguimos que el veedor de la ruta se llevase uno, se llevaron uno a su padre, bueno, no sé, por lo que nos dijo después, yo no sé si te los colocó a todos, pero eran 4. Pero bueno, sí, que hay muchos perros abandonados de esos también. Y gatos también. Sí, pero gatos ni menos, aunque sí, gatos. Dice que igual se los come, ¿verdad? No, pescado. No, pescado franco, pescado. Pescado de la serra, garopa, que es un pescado ahí que está buenísimo. Pero lo que comíamos ayer era o serra o peix atún o pollo. Siempre a la brasa, muy rico, pero bueno, a la tercera semana ya estás un poco aburrido del sabor. A lo mejor necesitarían libros A ver, eso es lo que sale más... cocina más creativa. O así. Claro, pero eso es lo que sale más barato. Nosotros donde comíamos el plato costaba como 2,5 euros. Claro. Entonces, eso es lo que les sale a cuenta en esa casa de comida. Bueno, chicos. Sí. Muchas gracias, señora presidenta. Como cierre el color como debe ser.